A borrasca Joseph deixou a súa pegada no cuartel da Garda Civil de Sanxenxo. As instalacións perderon parte do tellado por culpa dos fortes ventos. Pois é un dos efectos máis salientables do temporal que temos sufrido pois na provincia prácticamente, con toda esa augadura de parte do tellado. Foi precisa a intervención dos efectivos de emerxencias para retirar os restos que se esparexeran polos arredores e para asegurar a estrutura, evitando que se produciran novos incidentes. Quero trasladar sobre todo o agradecemento á colaboración do Concello de Sanxenxo, do alcalde, que me acompaña aquí, porque, bueno, pois, tanto o traballo dos bombeiros, a propia policía local e o persoal do Concello. Creo que é fundamental, sempre o digo, cando teño ocasión, a colaboración institucional absolutamente satisfactoria. Xa polo día os estragos foron supervisados polo subdelegado do Goberno en Pontevedra e o alcalde de Sanxenxo. Durante a visita, Abel Losada anunciou que a reparación se adxudicará como contrato de emerxencia pola Garda Civil.